Se queremos ter un traballo de calidad e man de obra cualificada, pois teñen que vir a formarse. Non estaba descontento co meu posto de traballo, eu estaba contento, son carretillero, fago ben o meu traballo e gústame. Pero abriuseme esta porta de poder progresar. Se eu, traballando de noite, e dormindo 3 horas, e levantándome a estudiar, indo ás tardes aí, volvendo a traballar de noite, son capaz de facelo, calquera un pouco de esforzo pode facelo. A formación dual, eu creo que foi un punto de inflexión grande nas ensinanzas de FP, porque o alumnado ve se ele encaixa na empresa e tamén a empresa lle permite ver nunha situación real de traballo se o alumnado pois, se adapta ás necesidades que ten a empresa. Son 2 anos de estudio igualmente, pero en vez de facer os 9 meses en aula formativa, fas 6 meses en aula formativa de clases presenciais e despois fas 3 meses de práctica en planta. Podes seguir traballando en caso de que estés traballando, porque ademais as nosas clases son en horario de tarde, o sea, calquera persona que teña un horario de mañá ou de noite pode compaginar para seguir estudiando. Cuando empecé las prácticas me empecé a dar cuenta de todo lo que nos habían explicado en clase y al final verlo no es lo mismo que escucharlo. Síntome moi afortunada porque eu empecé as prácticas, non me imaginaba que despois fora a quedar a traballar. E a verdade é que me alegrei moito, estou super contenta porque ademais é un equipo genial, eu estou moi contenta cos meus compañeiros, co meu traballo, con todo. Sempre me gusta aprender máis, saber máis e animo ao resto da xente a que faga o mismo. Co Grupo GEASA temos 2 formacións. Iniciamos unha fai 2 anos, unha formación dual intensiva, que é o ciclo medio de mantemento electromecánico, e este ano vamos a iniciar un ciclo que xa temos en Coroso, que é o ciclo superior de procesos de calidad na industria alimentaria. A FP está moito máis dignificada, non? Antes era como a última opción. Hoxe en día, a toda a población, a ciudadanía en xeral, sabe que a FP é un mundo de oportunidades. A inserción é case do 100%.